Imos programar a microbit e axitala amose de xeito aleatorio os números 1, 2 ou 3. Partiremos da programación base que fixemos con anterioridade. Necesitamos unha condición, polo tanto, iremos ao apartado de lógica e colleremos a condición si e non. E aquí, no máis, premeremos para ter tres opcións. Novamente, en lógica, baixamos e imos ao apartado de comparación para coller o primeiro dos bloques. Inxertamos onde pon verdadeiro e o que vamos facer na primeira parte desa condición é poñer a nosa variable. Imos a variables, collemos número e insertámola dentro. E o que vamos colocar aquí é que se o número é igual a 3, imos a básico e lle decimos que amose en pantalla o número 3. Nos colocamos na comparación e co botón dereito duplicamos e o insertamos na segunda parte da condición. Cambiamos o número 3 polo número 2 e duplicamos mostrar número dando co botón dereito. Insertámoslo na segunda parte da condición, cambiamos o número 3 polo 2. Finalmente, volvemos a duplicar mostrar número, o ponemos na terceira parte da condición e cambiamos o 2 polo 1. Deste xeito, cando axitemos a placa microbit, aleatoriamente nos amosará o número 3, o número 2 ou o número 1. Só falta subilo á placa.